Imos a comezar coa presentación da unidade 1, titulada As orixes da filosofía, Sócrates, os sofistas, a filosofía de Platón. Para comezar, temos que falar da orixe da filosofía. Os comezamentos da filosofía sitúanse no comezamento do pensamento racional e no paso do mito ao logos. Isto ten razón, ten lugar no século VI en Grecia. En concreto, Grecia daquela estaba conformada por diferentes polis, cidades-estado, nas que cada unha tiñan a súa autonomía e que había diversas cidades-estado como Mileto que vivían sobre todo do comercio, do intercambio e digamos que en estes lugares máis alonxados da metrópole, máis alonxados das cidades máis importantes como era Atenas, pois é onde comezou realmente a filosofía, onde realmente comezou o pensamento racional, en tanto que en base ao diálogo, a abstracción, digamos, e a todo este proceso que tivo lugar neses lugares. Tamén porque digamos que ali non había unha tan forte imposición religiosa no sentido de que había máis espazo para o diálogo, o intercambio entre as diferentes culturas, entre os diferentes comerciantes e demais. Como veremos posteriormente, a filosofía que nace, digamos, en estas pequenas polis alonxados do centro cultural que vai ser Atenas, pois posteriormente chegará a Atenas, sobre todo no século V, donde estará o gran modelo, digamos, da democracia ateniense, no cal se lle dará tamén unha gran importancia ao diálogo. E como veremos, neste sentido, a filosofía ali será donde realmente eclosione con figuras como Sócrates e Platón, e posteriormente, xa no século seguinte, pois con Aristóteles. En canto a isto, temos que falar un pouco do paso do mito ao logos. Hai que decir que as explicacións mitolóxicas xa son unha forma de explicar como é a realidade e digamos que como comeza, digamos, o ser humano a intentar explicarse porque as cousas son como son, porque, digamos, son como son as estacións, porque, digamos, hai tormentas, porque, digamos, cal é o sentido da miña vida? Pois a resposta a todas estas cuestións comeza coas explicacións mitolóxicas, apelando a deuses, con estas narracións sagradas nas que a deuses ou outras figuras divinas se lle atribúen os feitos. Atribúeselle as tormentas a Poseidón, atribúeselle os raios a Zeus. Digamos que isto é a primeira forma de explicar este tipo de sucesos. E posteriormente, como decimos, sobre todo a partir do século VI, comezará a cambiar o tipo de explicación desde este tipo de explicación máis mitolóxica, máis basada en mitos, a explicación racional, que intentará entender cales son as leis da natureza, intentará entender os propios feitos naturais desde sí mismo e buscar unha explicación. Neste sentido, este é o contexto da filosofía e da orixe da filosofía. Quen foron os primeiros filósofos? Pois os primeiros filósofos foron os filósofos presocráticos. A estes filósofos chamaselle así por ser os filósofos anteriores a Sócrates. Sócrates vai a ser esa primeira figura de que é ser un filósofo que haberá en Atenas no século V e por eso a toda a filosofía previa a él, antes do nacemento e digamos do desenvolvemento do pensamento de Sócrates, que será, digamos, o mestre de Platón, a gran referencia, digamos, do pensamento grego, e quen é a súa vez o mestre de Aristóteles. Por eso digamos que antes do nacemento destas tres figuras, de Sócrates, despois Platón e posteriormente Aristóteles, pois digamos que toda a filosofía previa é denominada filosofía presocrática, que é a filosofía sobre todo que se desenvolve entre os séculos VI e V antes da nosa era. E a cuestión é que estes foron os primeiros en buscar unha explicación racional, razón en grego dice logos, que se identifica tamén con discurso, e digamos que foron os primeiros en pasar do mito ao logos. E cal foi, digamos, o obxectivo da súa investigación filosófica, das súas preguntas? Por que se preguntaban? Pois pola natureza, pola fisis. Por eso tamén os filósofos presocráticos tamén se lles coñece como os físicos, porque, digamos, interesáronse por cal era o primeiro principio ou os primeiros principios, os argé, que constituían a natureza, que conformaban a natureza. E digamos que todos os autores presocráticos pensaban que debía existir unha causa profunda e comprensible que xustificase a regularidade da natureza e os seus ciclos.
Á dereita tedes un listado deles, pero imos agora pasar a explicalos un a un. Para comezar, temos os filósofos presocráticos os que podemos denominar monistas, os que falaban ao comezo dun único principio do que xurdía todo. Aquí, como vedes, imos a ter a Tales de Mileto, Anaximandro de Mileto, Pitágoras de Samos, Heráclito de Éfeso, e vemos que temos, para finalizar, digamos, a Parménides. Como veremos, Parménides vai a criticar a todos os anteriores e digamos que vai estar en contra destas teorías. E digamos que vai ter un plantexamento distinto, que vai ser un punto de inflexión no pensamento presocrático, e por eso se acostuma a dividir entre filósofos presocráticos monistas e os que haberá despois de Parménides, que van a ser os pluralistas. A cuestión é que estes primeiros filósofos buscan un primeiro principio, a partir do que xurde todo. E o primeiro filósofo vai a ser Tales. Tales de Mileto vai a defender que o arjé, o principio de todas as cousas, é a auga. Digamos que esta é a primeira teoría filosófica que atopamos na nosa historia. Despois, un discípulo de Tales, que vai a ser Anaximandro de Mileto, pois vai a defender que este primeiro principio non é a auga, senón que é o apeiron. O apeiron é algo indeterminado. O que vai a dicir Anaximandro, sobre todo, é que o primeiro principio pois non pode ser, digamos, unha cousa que teña unha forma determinada, como poida ser a auga, o lume, a terra, este tipo de principios que dirán Tales e tamén outros filósofos, senón que ten que ser algo indeterminado. Digamos que da indeterminación virá posteriormente todo o que se determina, todo determinado. E digamos o argumento que dará Anaximandro, porque o fundamental aquí que todos estes filósofos pois eso, non están apelando á divinidade para explicar os seus principios, senón que principalmente o que fan é intentar dar razóns. Tamén o propio Tales explicaba que a vida nacía sempre que a humidade, digamos que daba este tipo de explicación. Despois tamén temos a Anaxímenes, quen vai a falar de que o primeiro principio é o aire, e digamos é o terceiro dos filósofos presocráticos, e ademais en concreto dos que forman parte desa escola de Mileto. Digamos que son os que desenvolveron a súa actividade en Mileto. Despois temos a Pitágoras. Pitágoras vai a falar de que o primeiro principio, digamos que todo vai a xurdir a partir dos números. Digamos que os números son a base de todo. Este filósofo tamén vai a ser importante en canto a que vai a ter outra teoría, que é a teoría da transmigración das almas, que ten que ver con que as almas son inmortais e se van pasar dun corpo a outro, que como veremos vai a influenciar a Platón. E digamos que é unha teoría que se di que ten a súa base xa nas seitas órficas e que recollerán os pitagóricos, e que despois Platón pois seguirá esta tradición en canto da transmigración das almas. Despois temos a Heráclito. Heráclito defende que o principio, o arjé, é o lume, e ademais identifica o lume co devir, co cambio, co continuo movimento, digamos, cunha razón que está detrás de todo e que, digamos, se basa nesa loita de contrarios, día, noite, guerra, paz, digamos que por eso o pensamento de Heráclito, como veremos posteriormente, se vai a identificar cunha concepción da realidade como continuo devir, como continuo movimento e continuo, digamos, loita de contrarios. Esta concepción da realidade vai a influenciar a Platón como veremos posteriormente. Digamos que vai a ser unha das teorías que influenciará a concepción da realidade de Platón. E a cuestión é que Heráclito pois ten esta célebre frase de que só nos podemos bañar nun río unha vez, porque digamos que cando nos volvésemos a bañar unha segunda vez xa non sería o mesmo río, este río tería cambiado, xa sería outra cousa. Por eso digamos que el fala da realidade como cambio continuo, como digamos non hai permanencia, non hai estabilidade, sempre hai continuo cambio. E a cuestión é que neste sentido Heráclito se pode contrapoñer con Parménides, porque Parménides vai a defender que a realidade é o ser. E neste sentido vai falar de que o ser ten estas características de ser algo inmoble, eterno, permanente. En este sentido, Parménides vai a identificar a realidade xusto co contrario do que o facía Heráclito. Se para Heráclito a realidade é continuo movimento, para Parménides é permanencia. Se para Heráclito era, digamos, a continua multiplicidade de cousas, para Parménides é a unidade.
E digamos que por eso hai esta contraposición, e a cuestión é que Parménides, coa súa teoría, pois tamén vai influenciar, como veremos, a teoría da realidade de Platón, que basicamente se vai influenciar por estas dúas teorías monistas acerca da realidade, dúas teorías ontolóxicas monistas, realidade como cambio, movimento, devir, por un lado, e realidade como permanencia, como eternidade, como inmobilidade, pois digamos que estas dúas concepcións van influir o dualismo de Platón, pero isto xa veremos posteriormente. Outra cousa importante é o que vos decía antes. Parménides o que nos ven a dicir é que si os autores precedentes a él, sobre todo Tales, Anaximandro, Anaxímenes e Heráclito, falaban dese primeiro principio de que xurdían todas as cousas, como da auga xurdía todo, do apeirón xurdía todo, do aire xurdía todo, do lume xurdía todo, pois digamos que, sobre todo estes filósofos, pois o que están facendo é pasar do ser, da unidade, dun principio, a toda a realidade, é dicir, ao todo, ao múltiplo, ao que Parménides se identifica con un ser, e vai a dicir que isto non é aceptable, non se pode pasar do un ao todo, do un ao múltiplo. Isto digamos que para Parménides é algo inaceptable e que non pode ser. Como veremos, isto vai a influenciar que os autores posteriores digan, vale, non podo pasar dun único principio a pluralidade, acepto cho Parménides, entonces o que vou a facer é partir de unha pluralidade de principios que van a explicar a pluralidade da realidade. Pero antes de meternos aquí, hai outro asunto importante. Parménides tamén vai a ser, digamos, un autor que vai a criticar o coñecemento que nos dean os nosos sentidos. Este coñecemento vai non identificar coas meras apariencias. E incluso, pois, no seu poema sobre o ser, no que, digamos, expresa a súa teoría, pois vai falar como de diferentes vías e, digamos, que a súa concepción pode ser en parte vista como, digamos, unha concepción que vai influenciar tamén toda a concepción de Platón, en canto a esas diferentes vías polas que hai que escoller e demais. Neste sentido, como veremos, pois Parménides ten varias influencias en Platón. Posteriormente pasamos aos filósofos presocráticos pluralistas. Aquí hai que dicir que estes filósofos, como decimos, aceptan a crítica de Parménides aos filósofos monistas en canto a que do un non se pode pasar a pluralidade. Eles din, vale. E entonces que fan? Pois como vos digo, pois pasar da pluralidade a pluralidade. Van a falar dunha pluralidade de principios a partir do que se constitúe toda a realidade. O primeiro destes filósofos presocráticos pluralistas é Empédocles de Agrigento. Empédocles vai a defender que existen 4 principios: a auga, o lume, a terra e o aire. E, a parte de falar de 4 principios, vai a dicir que hai 2 motores do movimento, que hai 2 forzas cósmicas que explican, digamos, como se van unir todos estes principios a hora de constituir a realidade. Estas son 2 forzas que se contrapoñen, que son o amor e o odio. O odio tamén lle chaman en ocasións discordia, tamén o traducen como discordia, pero digamos que son eso, 2 forzas contrarias. O amor, esa creación, e o odio, discordia, que sería esa destrucción. E digamos que todo se crearía a partir desta creación e destrucción, desta forza que une, esta forza que separa. E digamos que nese sentido Empédocles ten unha teoría bastante interesante. E a continuación pois temos a Anaxágoras de Clezomene, que vai a defender que existe unha pluralidade de sementes idénticas, homeomerías, e que hai unha inteligencia ordenadora, nous, que é o que se encarga de organizalas. Neste sentido, vai a defender que non hai un único principio, sino que hai unha infinidade de pequenos principios que son estas sementes idénticas, que son as homeomerías. E aparte, pois, nun caso vai a defender tamén que eso, que hai unha forza, que hai algo que é o que, digamos, que ordena todo eses primeiros principios. Pero aquí pasa a falar dunha forza que non é unha mera forza como era no caso do amor e odio de Empédocles, sino que é unha inteligencia ordenadora. Digamos que por eso se identifica con us, que é o concepto que se usa para identificar inteligencia, e digamos que aquí pois esta é unha teoría máis elaborada aínda e que vai influenciar tamén a concepción de Platón en canto a que Platón, a hora de explicar a creación do mundo, vai falar dun demiurgo, dun deus artesán que, digamos, é o que vai a construir a realidade a partir da materia,
seguindo o modelo das ideas, como veremos posteriormente, e digamos que tamén é unha especie de inteligencia ordenadora. Por eso Anaxágoras tamén ten a súa influencia en Platón. E por último, temos a Demócrito de Abdera, que digamos é a figura fundamental do atomismo. O atomismo vai a defender a existencia dunha pluralidade de átomos, sendo os átomos as unidades indivisibles. Por eso, digamos, a propia palabra átomo ven da negación do tomo. Un tomo, como no caso dun libro, pois é unha parte. E un átomo é algo que non se pode partir, algo que non se pode dividir. Visto isto, tamén tedes unha imaxe na que se recollen as diferentes escolas. Temos, por un lado, a escola de Mileto, donde temos a Tales, Anaximandro e Anaxímenes. Tales, principio da auga, Anaximandro do apeiron e Anaxímenes do aire. Temos despois a escola de Éfeso, que digamos é de donde Heráclito, que recolle basicamente a Heráclito, que defendía o primeiro principio do lume. Despois temos a escola pitagórica, que recolle basicamente a Pitágoras e os seus seguidores, que identifican este primeiro principio, digamos, cos números. Toda a realidade estaría formada a partir, digamos, dos números. Despois temos a escola eleática, que é onde vai estar Parménides como gran referencia, e que tamén hai outros que, como podía ser Zenón, que son importantes. E por último temos a escola pluralista, que digamos é como se lle denomina as diferentes concepcións pluralistas, que se agrupan todas elas nunha escola, e aquí temos a Empédocles, a Anaxágoras e a Demócrito. Unha vez visto isto, vamos a pasar a falar do paso do período cosmolóxico da filosofía antiga ao paso ao período antropolóxico da filosofía antiga. Este, digamos, é o paso da filosofía presocrática que tivo lugar nas colonias gregas e lonxe da metrópole, comezando agora un novo período filosófico caracterizado, digamos, en Atenas polo paso da pregunta sobre a natureza a pregunta sobre o ser humano. Porque a cuestión é que, digamos que, pasado un século, pasados todas estas primeiras teorías filosóficas que teñen lugar en diferentes illas que son polis, cidades-estado, como Éfeso, como Mileto e demais, como Elea e compañía, pois digamos que, despois de iso, pois diferentes filósofos comezan a chegar a Atenas e van a ter tamén unha influencia en que ali, unha vez asentado no século V o modelo democrático, o modelo da democracia ateniense, grazas ao liderazgo de Pericles, pois, grazas a Pericles, vaise expandir o modelo democrático en Atenas, aínda que sexa unha democracia limitada comparada cas que temos hoxe en día, porque sigue excluindo a boa parte da poboación, pero digamos que aínda así, ten neste modelo democrático ateniense, no que ten un gran peso a asamblea, no que, digamos, se eligen as magistraturas e outros gobernos a partir do sorteo para que vayan participando e rotando os diferentes cargos, pois digamos que neste contexto vai a desenvolverse máis fortemente a filosofía, xa que o diálogo e o uso da palabra vai ter unha gran relevancia. Isto vai a facer que, digamos, en Atenas vayamos a ter uns primeiros filósofos que van a ser os sofistas, e que basicamente son estranxeiros que veñen a Atenas a enseñarlle aos que queren triunfar na asamblea como facelo. Veñenlle por eso basicamente a ensinar oratoria e a ensinar, pois eso, a defender calquera postura, a defender que se faga tal camiño por ali, se hai que ir á guerra ou non, ou calquera cuestión, digamos que eles veñen a ensinarlles a defender calquera postura. Por eso, digamos que hai que sinalar que algún dos máis importantes sofistas van ser Gorgias, Protágoras, Hipias, Pródico, Trasímaco, Critias e Calícles. E digamos que de entre deles, pois os máis importantes son Gorgias e Protágoras. E a cuestión é que en xeral o pensamento sofista se vai a vincular ao relativismo, ao escepticismo, en canto a negar as verdades absolutas ou decir que estas non se poden coñecer, porque, digamos, eles van a estar moi influenciados polo feito de viaxar por diferentes lugares e atopar que, digamos, en cada lugar dice que a verdade é unha cousa distinta.
ou que os ritos, por exemplo, os ritos funerarios van ser distintos nas polis gregas, que en Exipto, que digamos en Atenas que en Esparta, que os persas, digamos que en cada lugar pois hai unhas diferentes tradicións, unhas diferentes concepcións, tanto religiosas como políticas e demais, e isto vai facer que os sofistas digan que a lei, o nomos, non é algo natural, senón que é algo convencional, que é algo relativo, que é algo que depende pois de cada comunidade política, do seu contexto, das súas tradicións, e isto, pois, este relativismo e escepticismo, por eso se vai asociar cos diferentes filósofos sofistas. Pero, digamos que, sobre todo, o escepticismo vaise vincular moito a Gorgias, a quen tamén se vai a vincular ao relativismo, en canto a que Gorgias vai a negar a posibilidade de coñecer verdades absolutas e universais a través dun célebre argumento que di, na primeira tese, que nada existe, na segunda tese, que aínda que algo existise sería incognoscible, nós non o poderíamos coñecer, e a terceira tese, que di que aínda que algo fose cognoscible sería incomunicable, porque non o poderíamos traspasar, digamos, de feitos a palabras. No propio paso dos feitos a palabras perderíase, digamos, esa realidade. E digamos que con esta tese triple de que nada existe, se algo existise sería incognoscible e se algo fose cognoscible sería incomunicable, pois Gorgias nega a posibilidade de coñecer as verdades e polo tanto pois acércase a eso, un relativismo noseolóxico e un escepticismo noseolóxico en canto que imposibilidade de coñecer. Despois temos a Protágoras. Protágoras vai a defender un relativismo noseolóxico e moral. Cada un ten a súa propia verdade e a súa propia concepción do ben e da virtude, feito que se vai a ver reflexado en as diferentes culturas, en que haxe diferentes concepcións do ben, como decíamos. El vai a facer a través da súa teoría da homomesura, que significa que o home é a medida de todas as cousas, das que son en tanto que son e das que non son en tanto que non son. É dicir, que somos as propias persoas a quen hai que mirar a hora de ver cal é a realidade, cal é a verdade, non as cousas mismas. Nas cousas mismas non está a verdade, por eso non hai unha verdade fixa, universal, absoluta, senón que é relativa ás persoas. Por eso digamos que a Protágoras se lle vincula co relativismo. Despois temos outros filósofos, outros sofistas, como son Trasímaco, Antifonte e Crítias, que van facer fincapé en que a lei, como decimos, o nomos, é convencional e non natural. Porque, digamos, se fora natural, como defenden outros autores gregos, pois non poderíamos ir contra as leis, non poderíamos ir no sentido de querer cambialas. Pero, en cambio, eles defenden que sí que se pode cambiar. E máis, os sofistas van a estar en contra da escravitude en moitos casos e outra serie de cousas que na democracia ateniense pois que o considerábanse totalmente normal, considerábase algo natural e polo tanto non se cuestionaba. Por eso, hai que decir que os sofistas foron normalmente moi criticados. Incluso dicían que as guerras que perdeu Atenas foi por culpa dos sofistas, porque atacaban as bases da democracia ateniense e argumentos similares. Tamén se lle criticaba que eles cobrasen polas súas clases. Pero o certo é que outros filósofos ao mellor tiñan unha orixe máis nobre e digamos que non necesitaban ese diñeiro. Ou, ao ser da propia Atenas, pois digamos que tiñan unha forma máis fácil de conseguir diñeiro. Pero digamos que os sofistas, que eran estranxeiros en Atenas, realmente a súa única forma de subsistencia era cobrar polo seu traballo. E por eso digamos que, aínda que isto foi moi criticado, pois ten o seu sentido que o fixeron. Pero a cuestión é eso, que os sofistas, incluso a propia palabra sofista, habitualmente pois se foi identificando con algo negativo, precisamente por eso, por a súa concepción relativista, escepticista, que vai a ser moi criticada, sobre todo, como veremos, por Sócrates e Platón, para os cales a verdade é universal e absoluta, e a cal, pois, polo tanto, se pode coñecer. Ahora imos pasar a Sócrates. Sócrates conviveu cos sofistas, incluso pois tuvo debates con eles, con algún deles, e digamos que Sócrates vai a ser o mestre de Platón. Sócrates non nos vai deixar
obras, porque el pensaba que a verdadeira filosofía pois se facía a partir da palabra nun diálogo vivo cos demais, e polo tanto pois non deixou escritos. E todo o que sabemos de Sócrates basicamente a través de Platón e de algúns historiadores da época. Pero digamos que sobre todo a través dos diálogos de Platón pois vemos a un Sócrates que debate cos sofistas e que intenta pois replicalo. Actualmente pois sabemos que sobre todo o Sócrates real se vinculará máis ás primeiras obras de Platón, que serán as que llevan a chamar obras socráticas, como veremos posteriormente, e non tanto ao Sócrates que aparece máis adiante, que vai a representar nos diálogos de Platón pois a posturas de Platón e xa non de Sócrates. Pero digamos que sí que se considera que os primeiros Sócrates que aparecen nos primeiros diálogos de Platón pois sí que representan o seu pensamento, que é o pensamento do mestre de Platón, por eso tamén é importante. A cuestión é que Sócrates pois vai a defender como teses filosóficas, por un lado, o universalismo moral e noseolóxico, que significa que sí que podemos coñecer a verdade das cousas, podemos chegar a que o ben, a que a virtude ou que a valentía. E despois hai outra tese que é o intelectualismo moral socrático, que significa que o mal ten a súa orixe na ignorancia e todo aquel que coñece a virtude pois volvese realmente virtuoso. En este sentido, nadie fai o mal a sabendas para Sócrates, senón que o mal sempre ven, como decimos, da falta de coñecemento. E a cuestión é que o seu universalismo moral e noseolóxico vai a influenciar, como diremos, a Platón, e incluso toda a teoría de Platón vai a ser unha defensa do postulado do seu mestre, e este universalismo moral e noseolóxico de que, digamos, os conceptos poden realmente ser coñecidos, podemos chegar a unha definición universal de que o ben, de que a virtude, etc., pois vai se contrapoñer, como víamos, aos sofistas. E Sócrates ten outro aspecto importante que é o seu método de facer filosofía, que vai ser chamado método socrático. O método socrático vai a ter dous pasos, dúas partes. E ten que ver con como el pois vai a falar cas outras persoas e vai a interaccionar sobre todo cos sofistas e con aqueles que, digamos, eran alumnos de sofistas e que se creían moi intelixentes, moi sabios, que xa sabían moitas cousas. E por eso, digamos, que o primeiro paso do método socrático é a ironía socrática, entendida como facerse o parvo, facer como que non sabe de que o que vaya sobre o que está preguntando, dicíndolle, por exemplo, a Protágoras ou a outro sofista: eu non sei nada, ti que eres tan sabio, dime que é a virtude. Digamos que comeza casi gabando ao contrario para que este pois lle solte unha definición acerca de algo, a virtude, o ben, a valentía ou o que sexa, a xustiza e demais. E digamos que este contrario pois crécese e dille: sí, claro que cho digo, a virtude é tal cousa, ou a xustiza é tal outra. E entonces Sócrates comeza a retorcer esta definición, empeza a toparlle, digamos, puntos débiles a esa definición, pero se a virtude é tal, entonces que me dis de cual, ou se isto é xusto, entonces que me dirías de isto, non che parece xusto ou parece injusto? E empeza, digamos, a retorcelos así hasta que eses supostos sabios, esa xente que en teoría sabía de todo ou que sabían do que falaban, pois realmente acaban recoñecendo a súa ignorancia. Acaban recoñecendo: pois mira, Sócrates, eu pensaba que sabía o que era a virtude, o que é a xustiza, pero despois de estar aquí dándolle voltas, doume de conta de que realmente non o sei. E que pasa? Pois unha vez que se chegou a este momento é cando comeza a segunda parte do método socrático, que é a maiéutica. Maiéutica é un termo que ven de dar a luz e ten que ver cas matronas, porque digamos que o propio Sócrates di que a súa nai era unha matrona, digamos unha persoa que axuda a parir a outras, pero que ela non pode parir xa, e di de si mesmo que el tamén é como unha matrona de ideas. Digamos que el non pode parir coñecementos, pero pode axudar a outros a que os paran por si mesmos. E di que isto é o que fai. E digamos, nese sentido, esta segunda parte do método consiste pois nese diálogo co outro, ir intentando chegar a unha definición mellor. E por eso, se ledes os diálogos de Platón,
en parte deles podedes ver como comezan, digamos, Sócrates falando con outros, por exemplo, no diálogo sobre a República, que vai sobre que a xustiza, pois vemos como aparecen diferentes personaxes, Trasímaco, Calicles e demais, con respecto dos cales, pois Sócrates lle pregunta que a virtude e eles danlle diferentes definicións. Sócrates pois non está moi de acordo, empeza a buscarlle os problemas, esas definicións, e a obra acaba, digamos que continúa, pois cun diálogo entre eles hasta chegar, pois eso, unha definición do que sería a xustiza nun concepto máis universal, que é basicamente do que se encarga esta obra, na que vai falar do seu modelo político ideal, pero todo en relación a esa pregunta de que é a xustiza. E por eso, a mayéutica ten que ver con atopar en si mesmo a verdade a través do diálogo. E digamos que a cuestión é que sobre todo Sócrates tería o papel de conducir a outro para que acabe atopando por si mesmo esa verdade. E bueno, pois a cuestión é que o método socrático vai influenciar a Platón e ten moito que ver co seu método dialéctico, como veremos. Unha vez visto isto, xa podemos pasar a Platón, comezando falando do seu contexto histórico. Platón sitúase no século de Pericles, é dicir, aproximadamente entre o 495 e o 429, son, digamos, uns 70 anos aproximadamente entre unha cousa e outra, nas que, digamos, rexe o modelo democrático en Atenas. Porque acabará, digamos, cando Atenas perda a guerra do Peloponeso, e digamos que se instaura, digamos, un goberno dos 30 tiranos e demais, que, digamos, vai a ser un contexto no que se vai a situar Platón. Platón, digamos, que vai a acabar decepcionado ca democracia, tamén posteriormente, porque este modelo democrático que despois de volver a xurdir, xa que volverá a xurdir a democracia tras este pequeno goberno dos 30 tiranos, pero digamos que xa vai a ser unha democracia moito máis débil. Nesta democracia máis imperfecta vai ser a democracia que vai a matar a Sócrates, porque Sócrates vai a ser obrigado a suicidarse alrededor do 400 antes da nosa era, acusado de impiedade e corrupción de menores polas súas ensinanzas filosóficas. E digamos que todo isto pois vai causar a Platón pois un rechazo ao modelo democrático, por eso buscará un modelo de sofocracia, un modelo onde gobernen os sabios, porque veu pois como ese modelo democrático ateniense pois acabou derivando a través dos demagogos e demais hasta incluso levar a morte do que era o seu mestre. Nese sentido, un pouco apuntado a este contexto histórico, podemos comezar a falar da súa vida e obra. Platón nace en Atenas no ano 427 antes da nosa era, no seo dunha familia de alta aristocracia, na que había un crecente rexeitamento da democracia de Pericles. Chamábase Aristócles, e digamos que o nome de Platón é un mote pola súa forza e o seu corpo, digamos, fornido. Platón foi discípulo de Sócrates, a quen coñece no 407, quen fai que renegue, digamos, da poesía e a tragedia, porque ao principio Platón quería ser poeta, e, digamos, dramaturgo e demais, pero despois de coñecer a Sócrates decídese a ser filósofo. Platón na súa xuventude quería dedicarse á política, e aínda que despois non a fará en Atenas tras ver o acontecido co réxime dos 30 tiranos que vos contaba, e coa morte de Sócrates a mans da democracia ateniense, non deixará de darlle voltas a cuestións en torno á política, como é o tema da xustiza, como será, pois eso, o seu modelo ideal que el escribirá na súa obra A República. Este feito, a morte do que el consideraba como máis xusto dos homes no 329 a.C., antes da nosa era, é un punto de inflexión na súa vida, xa que comeza a escribir os diálogos nos que Sócrates será o principal interlocutor e que serán clasificados por Jaeger como os seus escritos de xuventude. Entre eles van estar a Apoloxía, o Critón e o Protágoras, entre outros. Platón vai a comenzar unha serie de viaxes que o levarán a Siracusa en varias ocasións, acabando nunha delas sendo vendido como escravo, aínda que recuperará a liberdade e volve a Atenas, onde decide centrarse na ensinanza e funda no 387 a.C. a Academia. Esta etapa vai ser clasificada como de transición. A ela pertencen o Gorgias e o Menón, entre outras obras. Volverá a intentar en máis ocasións levar a práctica o seu ideario político
recollido na obra A República, pertencente á etapa de madurez na que formula a súa teoría das ideas e na que se atopan outras obras como Fedón e Fedro, mas de novo fracasará e na vellez reformulará o seu pensamento político nun novo diálogo titulado As Leis, pertencente á etapa revisionista ou de vellez, na que xa ten como discípulo a Aristóteles e a que tamén pertencen obras como O Político e O Sofista, e nas cales vai a facer unha crítica incluso da súa teoría das ideas e demais. E a cuestión é que morrerá no 347 antes da nosa era, consagrado como unha das bases principais da cultura occidental. Hai que decir a este respecto que moitos consideran a toda a filosofía posterior a Platón como notas a pé de páxina das súas obras. De seguido, tedes recollido de novo as súas obras, ese período socrático, ese período de madurez, ese período de transición, despois o período de madurez, que digamos é o máis importante, aí é onde está a República, que digamos é como a súa obra máis fundamental, e por último temos o período do vellez con outras obras, Teeteto, Parménides, Sofista, Timeo e Leis. Agora vamos falar das súas influencias. Disto xa falamos anteriormente, fomos sinalando pouco a pouco, pero agora vamos a recoller aquí todas. A cuestión é que as teorías ontolóxicas de Parménides, a realidade como algo inmutable, permanente e indivisible, e por outro lado de Heráclito, a realidade como algo mutable, cambiante, fragmentado e múltiple, influirán na súa concepción da diferencia ontolóxica entre o mundo das ideas, que vai ter esas características que Parménides lle daba ao ser, as ideas que, digamos, vai ser a verdadeira realidade das cousas, como idea de ben, idea de justicia e demais, van ser inmutables, permanentes, eternas, incambiables e demais. E por outro lado, a parte desa realidade que vai ser o mundo das ideas, o mundo inteligible, vai estar por outro lado o mundo sensible. O mundo sensible vai ter as características, como veremos, da concepción de Heráclito. O mundo sensible vai ser mutable, cambiante, plural, e digamos vai ser vincular ese coñecemento que nos dan os nosos sentidos. Neste sentido, como decíamos, o poema no que explicaba as dúas vías que podería seguir alguén de Parménides pode verse como un antecedente da teoría da diferencia ontolóxica, mundo sensible captado polos sentidos, por un lado, e mundo inteligible captado pola razón. Neste sentido, como decimos, Parménides xa no seu poema sobre o ser vai a deixar unha concepción que vai deixar moita pegada en Platón, quen o vai levar máis alá, desenvolvendo xa toda esta teoría dualista, do dualismo ontolóxico vinculado a esa diferencia ontolóxica de 2 graos, de por un lado o mundo inteligible, que é o mundo máis elevado, de onde están as esencias das cousas, e por outro lado o mundo sensible, como digamos este mundo no que nos vivimos, donde hai multiplicidade de seres, donde hai, digamos, degradación, as cousas nacen, crecen e morren e demais. En este sentido, este vincularíase cos sentidos, mentras que o máis elevado se vincularía sobre todo ca razón. Por outro lado, o escepticismo nos sentidos de varios autores precedentes, como Parménides ou Gorgias, van a influenciar a crítica dos sentidos de Platón. E como Parménides defenderá que se pode coñecer a verdade a través da razón, é dicir, comparte con Parménides e Gorgias a crítica do coñecemento que nos damos nos sentidos, pero a diferencia de Gorgias, da mesma forma que Parménides, isto non significa que non podamos coñecer a realidade, sino que o camiño para coñecer a realidade é outro, que vai ser o camiño da razón. Por outro lado, como decíamos, a teoría da transmigración das almas dos pitagóricos, que o recollían eles dos órficos, vai influenciar a Platón, quen comparte esta distinción alma como algo inmortal e corpo como algo mortal. Posteriormente veremos todo, digamos, este dualismo antropolóxico de Platón e veremos que importancia ten esta cuestión tamén no tema do coñecemento, xa que para el, como veremos, aprender vai ser recordar, e isto vai ter moito que ver con como a nosa alma xa coñeceu as ideas. Isto veremoslo posteriormente. Por último, o método socrático, o universalismo moral e nosolóxico e o intelectualismo moral socrático van influenciar a Platón. A súa teoría das ideas incluso pode ser entendida como unha forma de darlle base ontolóxica ás teorías do seu mestre. É dicir, a teoría de Sócrates tiña un problema, que digamos, como podía el probar que
estes conceptos dos que falaba, como a xustiza, a virtude, o ben, a valentía, o demais, tían unha base real, que era ademais inmutable, e que fixera que estes conceptos pois puideran ser universais, absolutos e demais. Pois, esta base, que hasta certo punto podemos decir da que carecía o Sócrates, pois vai a dar Platón con toda a súa teoría ontolóxica acerca da realidade, na que vai explicar, pois eso, a partir das ideas, como hai un mundo máis alá, na que estarían, digamos, as esencias deste tipo de conceptos, como sexa o ben, a valentía, a xustiza, a beleza e demais. Neste sentido, por eso, hai que recordar sempre que Platón é un discípulo de Sócrates e que o pensamento de Platón ten moito que ver ca defensa do seu mestre, que ademais un mestre que foi condenado a morte, condenado a suicidarse, a tomar cicuta por ser acusado, digamos, debido sobre todo, pois eso, a facer filosofía, a meterlle ideas aos fillos dos atenienses ou cousas así, como decían. Pois digamos que todo isto vai levar a que Platón pois que irá defender a través da súa obra o legado do seu mestre. Agora tedes unhas actividades de preparación que poderíades realizar antes de metervos propiamente na teoría de Platón. A primeira sería todo aquilo que percibo por medio dos sentidos, vista, oído, tacto, olfato, gusto, é real? Que pensades vos? Teríades que escribir a vosa resposta e reflexionar sobre isto. Despois, 2. Existe algún tipo de realidade non perceptible polos sentidos? Se non a podo percibir, como podo coñecela? 3. Podemos admitir que existen persoas xustas, bondadosas ou fermosas? Pero viches algunha vez, ou seja, podemos admitir isto, pero viches algunha vez a xustiza, a beleza ou a bondade en si mesmas, con independencia, digamos, de veras en algunha persoa ou tal? 4. Quen nos proporciona os datos máis fiables sobre a realidade? A razón ou os sentidos? Que tipo de coñecemento é superior? O sensible, vinculado aos sentidos, ou o intelectual, vinculado á razón? E por último, nos seres humanos, onde se localizan os sentidos? E a razón? Esta sería, pois, as actividades de preparación. Estaría ben que as fixérades, e agora xa imos a pasar a explicar as teorías de Platón. Para comezar, imos explicar as teorías ontolóxica e noseolóxica de Platón, é dicir, acerca da realidade e acerca do coñecemento, pois ambas están moi vinculadas. En ambos casos, a teoría fundamental de Platón vai a ser a teoría das ideas, segundo a cal o que vemos, todo, digamos, cando eu vexo outras persoas, cando vexo diferentes cans, cando vexo diferentes tazas, eu cando vexo a través dos meus sentidos e capto unha certa realidade, pois e vexo unhas cousas cambiantes ou imperfectas, pois realmente o que estou vendo é unha mera imitación da verdadeira realidade das cousas, da esencia do que é ser bo, da esencia do que é ser belo, da esencia do que é ser virtuoso. Digamos que cando eu penso ver estes atributos en algunha persoa, realmente só estou vendo unha imitación con respecto do que sería a perfección que se atoparía na esencia desa cousa, que estaría, pois como decimos, nun mundo aparte. Por eso, a teoría das ideas de Platón supón unha diferenza ontolóxica, no sentido dunha distinción entre, por un lado, o mundo sensible, múltiplo, cambiante, perecedeiro, no sentido de que todo nace, se desenvolve e morre, e, por outro lado, estaría ese outro mundo inteligible, no que as cousas, digamos que as esencias verdadeiras das cousas sempre permanecen. Hai que sinalar que con idea, pois aquí estamos falando de esencia, non estamos falando de algo que eu pense. As ideas non son, digamos, contidos mentais, como será a partir da modernidade. Para Platón, cando fala de idea, pois eso, fala dunha esencia de algo que, ademais, é independente da miña mente. Está noutro mundo. E, bueno, a cuestión é eso, que esa diferencia ontolóxica vai levar tamén unha diferencia entre dos graus de coñecemento, que vai ser, por un lado, o coñecemento sensible, que se vai identificar coa opinión, e, por outro lado, o coñecemento inteligible, que se vai a vincular a ciencia, entendida en grego serían, por un lado, opinión doxa e ciencia episteme. Como veremos posteriormente, cada unha destas dúas partes ou graus do coñecemento poderase subdividir en outras dúas partes, pois isto xa veremos posteriormente,
ao ver os textos. Despois, outra cousa importante é explicar que o coñecemento para Platón é recordar, xa que as nosas almas, como dicimos, xa coñeceron as ideas, porque digamos que a nosa alma, digamos que pertence ao mundo das ideas, pero caeu en desgraza e quedou unida ao corpo. Os corpos son como as cárceres das almas. Pero a cuestión é que a través do diálogo, a través da dialéctica, a través, digamos, do uso da razón, as persoas podemos recordar e podemos coñecer o que xa sabíamos no seu día, pero que esquecimos cando se uneu esa alma ao corpo, porque, digamos, se contaminou, perdeu a súa pureza e por eso olvidou todo. E outro feito importante é que a relación entre as cousas e as ideas, entre, por exemplo, a pluralidade de seres humanos que poidan ser, por exemplo, bondadosos, e a idea de que é o bo ou de que é o ben, pois digamos é unha relación sempre de participación e imitación. O que nos parece belo é porque imita ou participa da idea de beleza, como decimos. Unha vez visto isto, pasaríamos xa aos textos de Platón, porque digamos a través dos seus textos é como mellor se comprenden as súas ideas. Xa contamos que os seus textos son sempre diálogos, no que aparece sempre a figura de Sócrates para expresar sobre todo o pensamento de Platón e contrapoñelo ao pensamento dos sofistas e outros pensadores. E digamos que nese sentido, por eso sempre aparece Sócrates contra outro, ou Sócrates con algún amigo del co que debate, e basicamente pois, o outro vai facendo algunha apostilla, pero basicamente Sócrates desenvolvendo a súa teoría. E aquí pois vamos a ver tres textos. Dous textos pertencentes á República, que van ser, digamos, dous dos seus textos fundamentais, que son o mito da caverna por un lado e o símil da liña por outro, e despois un texto no que expresa esta teoría da reminiscencia e tamén nos fala sobre a virtude que se atopa na obra Menón. A continuación, pois tedes un vídeo no que podedes ver recollido a lectura, digamos, do mito da caverna, por se o queredes escoitar. E posteriormente, pois xa tedes por escrito, dividido en varias partes, o mito da caverna de Platón. O mito da caverna de Platón, basicamente, e vou vos resumir un pouco as súas ideas, pero sería importante que lesedes o propio texto, pois neste mito, Platón vai nos expresar, digamos, o seu dualismo ontolóxico, a súa crenza da diferencia ontolóxica, a través de decirnos que imaginemos unhas persoas, uns prisioneiros, que estuveran desde que naceron pois atados, digamos, que só puderan ver o que se reflexa nun muro diante delos, e que estuveran pois dentro dunha caverna, dentro dunha cova da que non puderan sair, e que sempre pois desde nenos viran pasar unhas sombras e que eles o identificasen coa realidade. Pois o que nos di Platón é que a cuestión é que esta primeira representación do ser humano atrapado dentro dunha caverna, pois, como veremos, vais a identificar en Platón co mundo sensible, co mundo no que, digamos, o que percibimos a través dos nosos sentidos, Platón vai no identificar pois con eso, con solo ver sombras, apariencias e pensar que esa é a verdadeira realidade. A cuestión é que Platón vai a contar como que pasaría se un destes prisioneiros pois fose liberado. Para comezar, conta como se daría a volta e como vería que esas sombras que hai dentro da caverna realmente pois o que son é o reflexo de unha serie de obxetos que pasan por detrás del e que, digamos, hai un lume dentro da caverna e os seus reflexos pois son os que deixan, digamos, esas sombras. E aquí, pois dentro da caverna, no que en ambos casos se fala dunha única realidade que sería a realidade sensible, pois estamos identificando unha forma de coñecemento que é a opinión, a doxa, pero que ten xa 2 graus. Digamos que cando o prisioneiro mira a esas sombras, pois estamos falando da icasia, que é a imaginación, é o grado máis baixo de coñecemento. Pero, cando se dá a volta e ve os obxetos que había dentro da caverna, estamos falando da piscis, da crenza, que, digamos, é outro grado dentro da opinión deste coñecemento sensible, pero que xa é un pouco máis elevado.
E a cuestión é que este é a forma de coñecemento habitual que temos nós. Vemos objetos materiais e pensamos que esas son a verdadeira realidade das cousas. Pois Platón vai nos decir que esa non é a verdadeira realidade. Así vai seguir contando que pasaría se sacáramos este prisioneiro fora da cova. Conta que lle costaría moito sair porque ao comezo pois non podería ver ben a luz de fora, non podería ver nada e ademais pois sería eso, un proceso lento e incómodo, pero a cuestión é que cando conseguira subir a costa e chegase a luz, pois podería comezar, co paso do tempo, a ver a realidade de fora. Podería ver que o que vía dentro realmente non era a realidade, era mera apariencia. E así conta tamén Platón, neste caso, estamos falando pois xa do exterior da caverna que representa, como decimos, ese mundo das ideas, ese mundo inteligible, e aquí volve a haber tamén dous subgraos, por decirlo así, do coñecemento. Primeiro está o caso cando, digamos, este prisioneiro é incapaz de mirar cara ao ceo e mira cara ao chan e mira cara, digamos, o reflexo das cousas que ve nun lago, que ve na auga, e que isto vai a representar dentro deste coñecemento inteligible as matemáticas, o pensamento matemático, e por outro lado vai estar xa cando este prisioneiro xa sexa capaz de ver as cousas por si mesma, xa non teña que ver os seus reflexos no exterior, e cando poida mirar incluso, pois eso, ao propio sol, cando mire os árbores, cando mire as cousas e mire o sol, pois aquí isto vai a representar dentro do propio coñecemento intelectual, dentro do propio coñecemento inteligible que se identifica coa ciencia como episteme, pois digamos que a súa forma máis elevada, que é a dialéctica, e a dialéctica pois é o coñecemento das ideas. E digamos que o coñecemento das ideas pois é o grado máis elevado do coñecemento. Por eso o mito de Platón expresa tanto a súa concepción ontolóxica de que existen dúas realidades. Unha realidade identifícase, como decimos, co interior da cova, e outra realidade identifícase co exterior, e identifícase tamén primeiro con eses dous grados de coñecemento, a opinión e a ciencia, pero despois tamén se identifica dentro de cada un deles con dous niveis. Dentro da opinión, como decimos, primeiro a imaginación, que é o máis baixo, e a crenza, que digamos é o máis alto dentro deste primeiro grau, que é a opinión, e despois, por outro lado, temos o coñecemento inteligible, temos, digamos, a episteme, a ciencia, e digamos que se divide en dous, nas matemáticas e, digamos, xa na dialéctica. Por eso, digamos que esta é a concepción de Platón e, como vemos, aquí como se identifica. Pero, digamos que o mito da caverna non acaba aquí. Hai unha parte máis que, digamos, é onde se explica que pasaría, digamos, se pregunta a Sócrates que pasaría se este prisioneiro que foi liberado pois quixera volver abaixo, quixera, digamos, baixar de novo á cova e intentar sacar de ali aos demais. Pois o que nos di Sócrates o que nos di Platón a través da figura de Sócrates e de Glaucón é que esa xente pois non querería sair de aí, que ademais pensarían que este prisioneiro liberado que agora intenta volver a entrar está tolo, e incluso din que podería chegar incluso a querer matalo, por dicir, estános intentando quitar de aquí, levarnos fora, levarnos ao perigo. Digamos que habería esta mala resposta. Isto lévanos a varias cuestións. Este mito, aparte desta concepción ou esta forma de chegarnos a él unha interpretación da teoría do coñecemento e outra da teoría da realidade, hai máis interpretacións que facer. Unha é a interpretación política, outra é a que ten que ver ca educación, e digamos que en canto a que ten que ver ca educación, ten que ver co complicado que é o proceso educativo, digamos, de sacar as persoas que se atopan na ignorancia, atraelas ao coñecemento, pois é un proceso moi
moi complexo, xa que elas pensan que xa saben, realmente que non necesitan saber nada máis, e digamos, nese caso, en moitos sentidos teñen unha actitude contraria, digamos, a figura, digamos, do prisioneiro liberado, como podería ser a figura do profesor ou profesora, e digamos que esa sería unha interpretación. Pero que ainda así, pois que o profesor ten que volver a esa caverna, ten que ir aí a ensinar aos demais este tipo de cousas, ainda que lle coste. E por outro lado ten eso, a interpretación vinculada á política, que é a interpretación de que o sabio, o filósofo, o que coñece como é realmente a verdadeira realidade, non debe quedarse contemplando as ideas, por decir así, non debe quedarse na vida contemplativa, senón que ten que volver á caverna, ten que mollarse as mans, ten que mancharse de barro e ten que, digamos, intentar convencer os demais de cal é o mellor para a polis, cal é o mellor para a comunidade política, en base ao seu coñecemento sobre este tipo de ideas, como son a xustiza, a igualdade, a valentía, o ben ou calquera outro tipo de idea deste estilo, pois digamos que el, que é o que ten este coñecemento moral e político, estas ideas, pois é o que debe gobernar, aínda que isto lle poida levar problemas personalmente. Isto explícase na súa obra República, en canto á idea de que os que deben gobernar non son necesariamente os que queiran gobernar, incluso, pois eso, poden non querer facelo, pero son os que o fan por, digamos, por ese amor á comunidade, por ese, digamos, interese xeral que leva, pois eso, en vez de adicarse a esa vida privada ou a esa contemplación das ideas, pois remangarse as mangas e traballar pola comunidade. E digamos que esta é outra das interpretacións que ten este mito. A continuación tedes unhas actividades sobre o mito da caverna que podedes facer. Moitas delas xa vos fun explicando, digamos, na propia explicación cales serían as respostas, pero teríades que ler o texto e iras contestando. Posteriormente, tedes unha explicación de como deberíades de comentar este texto. Para empezar un comentario, sempre se basa en sinalar o tema, o contexto, facer o comentario, facer comparacións, influencias e demais, e acabar con algunha conclusión. Pois dentro desto, en casos como de Platón, está ben sinalar, por exemplo, no contexto, de que obra estamos falando. En este sentido, sinalala dentro dos períodos das súas obras, como poida ser sinalar que o mito da caverna pertence á República e a súa obra, digamos que forma parte do período de madurez, e que é a súa obra máis importante, na que aborda diversas cuestións como é o seu modelo político ideal, en a que se atopan algúns dos seus pasajes máis importantes, como este propio mito da caverna ou a Semilla Línea. Por outra parte, como vos decía, un comentario de texto sempre debe empezar por sinalar cal é o tema do mesmo. E aquí, a cuestión é que a forma de sinalar un tema do texto pódese facer sempre de varias formas. Aquí, a proposta que vos faría eu é que o tema é o mito da caverna, no que explica a teoría das ideas e o papel do sabio. Esta é unha forma de dicilo. Tamén poderíades decir que o mito da caverna, digamos que o seu tema é a explicación do seu dualismo ontolóxico e noseolóxico. Sería outra forma de explicarlo. En ambos casos estaría ben. E tedes explicado tamén que é o que habería que facer. Neste caso, pois explicar cales son, digamos, esa relación entre os grados de coñecemento e como o sabio pois vai saindo desde ser ese prisioneiro hasta que é liberado, digamos, e a relación eso tanto no plano ontolóxico das dúas realidades como no seolóxico dos dous graus de coñecemento e incluso dentro de cada un destes graus as subpartes deles e como, digamos, se dá este proceso que podemos decir que vai eso da imaginación, a crenza, ao pensamento matemático e finalmente a dialéctica e coñecemento das ideas. Pois digamos que toda esta evolución escalonada das formas de coñecemento pois habería que explicalas. E tamén estaría ben pois explicar todo o que vos contei agora de todo este feito de que o prisioneiro pois volvese á caverna e as interpretacións políticas que hai acerca desto, de como son pois eso, os filósofos gobernantes os que se deben adicar á política e non quedarse na mera contemplación das ideas. A continuación, tedes un par de imaxes que vos sirven tamén para
comprender mellor o mito. Tedes un par de esquemas, un que fai esas relacións entre a realidade e coñecemento no mito e outro que explica a relación, digamos, entre este mito e tamén os símiles que se van empregando, tamén o símil da liña. Digamos, a relación entre os diferentes graus do coñecemento e os diferentes pasos que se vai dando e cales son os obxetos en cada caso que son representados. Aquí vemos como as imágenes que son obxeto de imaginación son representados polas sombras dos obxetos artificiais, como os seres vivos e obxetos que son, digamos, o obxeto da crenza representan os obxetos artificiais. E despois, como os obxetos matemáticos, que son o obxeto do pensamento matemático, representan as sombras das cousas naturais, e como as ideas son, digamos, representadas polas cousas naturais no mito, como era eso, as árbores, mirar cara ao ceo, e digamos como dentro desas propias ideas a idea de ben é simbolizada polo sol. O sol, digamos que representa a idea de ben, que é na xerarquía de ideas que fai Platón, pois a idea máis importante. Digamos que por eso o coñecemento en Platón tamén ten unha dimensión moral e política, en canto a que a idea de ben é a que nos debe guiar. E todo este intento de coñecer realmente ten como intención o coñecer finalmente que é o ben. Posteriormente tedes outro esquema máis no que tamén se presentan estas etapas, este paso dos diferentes graus do coñecemento, como decimos, da eicasia, que é imaginación, a piscis, que é a crenza, a dianoia, que digamos este pensamento matemático, e a noesis, que é esta dialéctica ou coñecemento das ideas. Digamos que vemos como imos avanzando desta doxa opinión, que se vincula pois con eso, coñecemento a través dos sentidos, coñecementos dubidosos, coñecemento das cousas particulares, a finalmente a episteme, a ciencia, que se logra a través do intelecto e digamos ten un carácter universal e necesario e se vincula pois ese con coñecer as esencias eternas das cousas. A continuación temos o outro dos textos fundamentais de Platón, que é o símil da liña. Este, digamos, símil explica de novo os graus do coñecemento que acabamos de ver, estes 4 graus ou estes 2 graus que serían a doxa ou opinión e a ciencia ou episteme e as seccións ou subgraus que teñen cada un destes dous que leva a que, como decimos, haxa 4. A cuestión é que Platón comeza neste símil contando, dicíndonos que imaginemos que facemos unha liña que separa dúas partes. Estas dúas partes basicamente van ser, como decimos, por un lado a doxa ou opinión e por outro lado a ciencia ou episteme. E vai nos decir que despois imaginemos que facemos outro corte que volve a dividir en 2 segmentos estas dúas partes. E así pois nos explica como secciona por un lado o sensible en 2 partes e o inteligible en outras 2 partes. E aquí, como decimos, pois é o que decíamos antes. A doxa ou opinión vai a dividir na imaginación e na crenza e, por outro lado, a sección do inteligible, digamos que a ciencia ou episteme vai a dividir nas matemáticas, o pensamento matemático, e na dialéctica ou, digamos, no coñecemento das ideas. E, digamos que este símil tamén nos vai apuntar algunhas cousas importantes máis que non sinalaba, por exemplo, no mito da caverna, aínda que tamén o podíamos identificar, que digamos que hai unha similitude entre a relación da imaginación ca crenza coa que hai entre as matemáticas e o coñecemento das ideas, é dicir, a dialéctica. Digamos que a imaginación é para a crenza o mesmo que son as matemáticas para o coñecemento das ideas. Isto, digamos, que é unha forma de entender o peso que teñen as matemáticas, pero ao mesmo tempo, como digamos, aínda non é chegar ao verdadeiro coñecemento ou ao coñecemento máis elevado que será o das ideas. Por qué? Pois porque, digamos que as matemáticas xa son un coñecemento máis abstracto, máis elevado. Por exemplo, cando pensamos no principio de triangularidade, non pensamos en cada un dos triángulos concretos, sino que pensamos nunha figura xeométrica que sempre se pode levar a cabo. Pois digamos que neste sentido é un coñecemento máis elevado que o mero coñecemento que nos dan, digamos, os nosos sentidos. Pero, digamos que aínda non chegou
ao coñecemento máis elevado, que é aquel que nos van a dar, digamos, as ideas. Digamos que a dialéctica, o coñecemento das ideas, tamén, que se denomina tamén noesis, pois digamos que vai a ser a forma máis elevada, e que vai ser directamente cando coñecemos as ideas que van ser as esencias das cousas, e que según Platón vai a ir máis alá. Pero bueno, o importante é ver que Platón dalle un peso moi importante ás matemáticas. As matemáticas para Platón son algo sin o cal, se non temos ese coñecemento matemático, non podemos pasar, digamos, a chegar ao coñecemento das ideas. Por eso Platón se di que encima da academia tiña a inscripción de que non entre aquí que non sepa geometría, é dicir, que non entre aquí que non sepa matemáticas, porque digamos que sin este coñecemento non é posible realmente chegar posteriormente a este coñecemento filosófico das ideas. Por eso digamos que as matemáticas teñen un peso importante no seu sistema. A continuación tedes unhas actividades en torno ao símil da liña, das que tamén vos fun comentando pois o fundamental é que deberíades de contestar. Posteriormente, pois como no caso do mito da caverna, tedes sinalado uns feitos importantes que teríades que ter en conta a hora de comentar. Como decimos, habría que comezar co tema do texto, que neste caso pois o tema para min sería o símil da liña, a través do cal Platón fai, digamos, diferencia os diferentes graus de coñecemento ou explica, digamos, a súa teoría acerca do coñecemento. E, por outro lado, sinalar que este símil da liña volve a estar na República, nesta obra de Platón que pertence ao período de madurez, e habería que volver a sinalar porque é tan importante e demais. Despois habería que facer toda esta explicación dos diferentes niveis do coñecemento dos que vos fun falando, sinalar tamén o peso que teñen as matemáticas e todas estas relacións que vos explicaba entre elas, e tamén pois con isto estaría ben que fixerades comparacións. Digamos que tanto o mito da caverna que anteriormente non o sinalai podíase criticar a partir do pensamento de Aristóteles, quen vai decir que só hai unha única realidade, que non hai dúas, e que o coñecemento pois non depende, digamos, de todo ese proceso que fai Platón a partir da reminiscencia ou a teoría das ideas, senón que coñecemos, digamos, a partir dos nosos sentidos e da abstracción que leva a cabo o noso intelecto a partir destas formas que recollemos a través dos nosos sentidos. Digamos que terá outra gran explicación que veredes sobre todo no tema de Aristóteles, pero que ahora sería importante pois sinalar que Platón será fundamentalmente criticado na súa teoría das ideas por Aristóteles, quen vai a sinalar que só existe un único mundo, e ademais pois vai a negar que o noso coñecemento pase por eso, por a reminiscencia, ou por coñecer as esencias das cousas como algo separado realmente das cousas mesmas. E isto mismo pois teríades que apuntar en canto a isto tamén, en canto ás formas do coñecemento, e ademais sinalar que Aristóteles pois vai a rebaixar esta importancia das matemáticas, non vai ter o mesmo peso para Aristóteles que ten para Platón. A continuación pois tedes un esquema que nos achega pois de novo a estes diferentes graus de coñecemento e esta relación tamén pois cos dous mundos dos que nos falaba Platón e cos obxetos en cada caso. A imaginación e Icasia ten como obxeto as imaxes, sombras e reflexos. A crenza, Piscis, ten por obxetos sensibles, animais, plantas, cousas fabricadas. O pensamento matemático, tamén chamado dianoia, ten por obxetos matemáticos, números, figuras geométricas, relacións matemáticas. E o coñecemento ou noesis, tamén chamado pois eso dialéctica, ten como obxeto as ideas, a idea de ben, a idea de beleza, a idea de xustiza e demais. Posteriormente, temos un texto no que Platón expresa toda a súa teoría da reminiscencia. Aquí é onde nos fala de que a alma pois é inmortal e de como pois perdeu, digamos, o todo o que sabía ao caer e unirse, digamos, ao corpo. Ademais, el comenta isto a hora de falar da cuestión da virtude, de se a podemos coñecer ou non, e digamos de que el pensa que certamente sí que se pode coñecer, pero neste caso, pois coñecer vai a ser recordar. Por eso, di el esa célebre frase que aparece aí de
aprender non é máis que as reminiscencias, e as reminiscencias serán pois ese recordar. A este respecto, pois sinalar que o Menón é unha obra de transición na que se ocupa da ensinanza da virtude, da polémica entre Sócrates e sofistas acerca de se a virtude se podía ensinar, porque, digamos, é un diálogo bastante complexo en conxunto ao tratar este tema, xa que van a intercambiar as súas posicións Sócrates e os sofistas en canto a se podía ensinar ou non, e digamos que vai ser un combate dialéctico forte, pero, sobre todo, a nós o que nos interesa aquí é o tema da teoría da reminiscencia. Por eso, digamos que é fundamental deste texto. Non tanto o tema da virtude, aínda que sei que está de fondo do texto a cuestión de se pode enseñar ou non, e digamos que neste debate sobre a ensinanza, en xeral, é no que se expresa toda esta teoría da reminiscencia para explicar como é que podemos coñecer ou non cuestións como poidan ser a da propia virtude. Bueno, unha vez visto isto, pois tedes algún esquema máis tamén acerca da teoría da reminiscencia e sobre a virtude, e agora tedes unhas actividades de reflexión antes de pasar a segunda parte, digamos, da concepción de Platón. Se vimos sobre todo a realidade e coñecemento, pois quedaríanos por ver a parte dedicada á moral, á política e á antropoloxía. E así as cuestións de reflexión serían: existe a alma? No caso de existir a alma é inmortal, justifica a tua resposta mediante un argumento. Que relación manteñen entre si a alma e o corpo? Forman unha unidade ou son dous elementos distintos e irreconciliables? Que é ante todo o ser humano, alma ou corpo? 3. As necesidades, apetencias ou demandas do corpo son vicios? O corpo é algo impuro? Que doutrinas coñeces que asocien o corpo coa impureza e o vicio? E 4. Quen debe gobernar? Os máis fortes, os máis ricos ou os máis sabios? E preséntasenos un dilema: os máis sabios ou a maioría? Como se denomina respectivamente o réxime político no que gobernan os máis fortes, os máis ricos, os máis sabios e a maioría? Como se denominan estes 4 réximes políticos? De todo isto falarános posteriormente Platón, pero estaría ben que reflexionarades vos sobre estas cuestións antes de entrar nilo. Ahora pasamos a falar da concepción antropolóxica, moral e política de Platón. Como vimos, Platón defende un dualismo antropolóxico, é dicir, vai defender que por un lado está o corpo, que é mortal e impuro, está máis vinculado a este mundo sensible, a estes sentidos e demais, as apetencias, os estímulos, os instintos animais, e por outro lado está a alma. Ademais, o corpo preséntase como a cárcere da alma. A alma vai ser algo eterno e inmortal, como sabedes, pois ten unha importancia fundamental na cuestión do coñecemento, e ademais, pois, Platón vai nos explicar que ao final todo este paso do coñecemento tamén ten un obxectivo. Ten o obxectivo de acabar purificando a nosa alma. Todo isto ten que ver ca teoría da reencarnación ou metempsicose, segundo a cal, en base ao noso comportamento nesta vida, a nosa alma vai a ser superior ou inferior. No caso de subir, sempre a nosa alma acabaría purificándose de todo e acabaría pois permanecendo no mundo das ideas. Este sería o ideal: ser sabio, vivir sempre como un sabio, incluso varias vidas, hasta purificarnos totalmente e quedar pois a nosa alma no mundo das ideas. Por outro lado, cando falamos da alma, esta alma da que fala Platón pois vai a ter 3 partes. Por un lado vai a ter a parte racional, que se vai vincular ca cabeza, co pensamento. Despois vai a ter outra parte irascible, que se vai vincular co peito, cas paixóns e os sentimentos nobres. E por último vai ter unha parte apetitiva, vinculada ao ventre, aos desexos e a apetitos corporais, os baixos instintos, por decirlo así. E digamos que por eso a alma se vai a vincular a estas 3 partes, aínda que sexa unha unidade. E o que veremos é a relación que vai facer Platón entre estas partes da alma, entre as diferentes virtudes e entre as diferentes clases sociais dentro do seu modelo político do que falaremos posteriormente. A cuestión, pasando á ética, é que Platón comparte o intelectualismo e o universalismo moral socrático
e está en contra do relativismo dos sofistas. Para Platón, os valores morais son obxectivos e atópanse no mundo das ideas. Como decíamos, a valentía, a bondade, a nobreza, a temperanza, a xustiza, pois todo isto, pois digamos que existe e digamos ten a súa esencia no mundo das ideas. E a cuestión é que Platón relaciona as partes da alma con virtudes. A racional vaina vincular a inteligencia e a prudencia, a irascible vaina vincular a valentía, e a apetitiva quero dicir, vaina vincular a moderación. E a cuestión é que se todas as partes son virtuosas e se goberna e deixamos gobernar a parte racional, pois vai se dar a xustiza no individuo, que digamos é a virtude máis importante de todas. E a cuestión, isto que el di acerca do individuo, pois vai se dar tamén na cidade. Como veremos nos textos de Platón, hai un isomorfismo entre a tripartición da alma e da cidade. Platón vai a falar de 3 clases sociais, que van ser os gobernantes, os gardiáns e os produtores. Os gobernantes vanse vincular a predominancia dentro da nosa alma da parte racional, da razón, e vanse vincular a virtude da prudencia. Os gardiáns, podemos pensar pois na policía, nos militares, pois todo isto se recolle dentro da categoría de gardián, que son os que gardan a orde na cidade, mentres que os gobernantes pois serían os que a dirixen, e os gardiáns pois vanse vincular a parte irascible da alma e vanse vincular a virtude da valentía. E ao seu paso, o seu objetivo basicamente na vida é axudar aos gobernantes a manter a orde na cidade. E despois temos os produtores. Os produtores vanse vincular, digamos, a parte apetitiva ou concupiscible da alma, a parte que se deixa guiar por eses baixos instintos, e a súa virtude vai a ser a moderación. E a cuestión é que, como no individuo, a xustiza, tamén na cidade, consiste en que en cada clase social se ocupe do seu, e en que sexan os gobernantes os que dirixan a cidade. Esta concepción da xustiza é a da xustiza como armonía. De acordo con Platón, unha sociedade é xusta cando cada quen fai o que lle corresponde segundo o seu tipo de alma. É dicir, que tipo de alma predomina en el, que parte da alma predomina máis. Este modelo expuxo na súa obra A República e digamos que sería posteriormente criticado por falta de liberdades e unha estratificación social moi rígida. Mais tamén se valora certa igualdade entre os homes e as mulleres que expresa el en canto a que tanto os gobernantes pois poden ser homes e mulleres. Algo que, digamos, outros pensadores posteriores, Aristóteles e, digamos, moitos filósofos, pois van a estar en contra de que as mulleres poidan gobernar ou poidan ter, digamos, esta dimensión política ou a dimensión da educación, pero digamos que Platón, a pesar de ser un dos primeiros filósofos, pois xa tiña isto claro. E por último, tamén compre falar da distinción dos diferentes régimes políticos. Platón vai a facer, digamos, unha distinción e vai a falar desde o máis elevado hasta o máis baixo. O máis elevado vai ser a aristocracia, que é o goberno dos mellores. Despois vai dicir que este pode derivar cando os fillos dos mellores pois se dedican basicamente a pelexar pois na timocracia. A timocracia é o goberno dos guerreiros. O goberno dos guerreiros, digamos, cando os fillos dos que guerreaban pois xa só se moven polo diñeiro, pois vai ser o goberno dos ricos. É dicir, que vai ser a oligarquía, o goberno dos ricos, que digamos é a derivación do goberno da timocracia. E despois, cando gobernen os ricos e haxa unha maioría de pobres, pois esta maioría de pobres vai a tomar o poder por asalto e vai se instaurar a democracia, que é o goberno da maioría, que, como vedes, para Platón pois non é moi ben visto, está bastante abaixo, sobre todo porque Platón explica que a democracia é un réximen que deriva facilmente na tiranía, no goberno do tirano, no réximen dictatorial, porque, digamos, nunha democracia na que hai poucos contrapesos, na que gobernan as maiorías sin algún tipo de límite, sin seguirse pola lei, sin unha serie de cousas así, pois é fácil que un demagogo se faga co control da asamblea e consiga pois que ao final sucedan pois cousas malas.
Isto ten moito que ver co xuizo ao que foi sometido Sócrates, porque Sócrates foi sometido nun xuizo que non seguiu as pautas normais que debería de seguir. Digamos que a súa condena tuvo moito que ver pois cun odio repentino que sinteron ante unhas expresións de Sócrates sobre que deberían máis que xulgalo a lavalo, e digamos que acabaron pois querendo acabar ca súa vida e fixérono. E despois incluso pois algúns ao mellor se arrepentiron ou tal, pero xa era tarde, porque se deixaron levar por eses baixos instintos, que é o que decía Platón que podía pasar na democracia. Pero claro, non é o modelo da democracia actual, é outro tipo de democracia na que había menos controis, digamos menos institución, menos lei, menos regulamentos e demais. Menos burocracia, sí, pero tamén pois tiña esa parte perigosa. En canto a antropoloxía de Platón, pois tedes un esquema que vos explica de novo pois cales serían esas relacións entre as diferentes partes da alma, sobre todo aquí distinguindo a parte máis racional desa máis irascible, e vamos a ver a continuación tamén como se expresa isto a través do mito do carro alado, que digamos é donde Platón fai esa explicación da súa concepción antropolóxica. Tamén temos un texto, un esquema sobre a teoría da reminiscencia de novo, e sobre esa distinción entre o que é unha alma pura e o que sería unha alma impura, que basicamente é unha alma impura cando se ve unida xa ao corpo, olvida todo o que sabía e digamos que se deixa levar por eses baixos instintos e demais. Posteriormente, pois tedes outro texto no que se afonda máis en que é isto da ética e a política, digamos, de como sería estas diferentes concepcións en Platón, e tedes tamén unha comparación entre as diferentes partes da alma, as diferentes partes do corpo no que se sitúan, a que virtudes se asocian, a que clase social se asocian, a cal tarefa desa clase social se asocian e a cal é o elemento ao que se asocian. Este do elemento ten que ver con outro mito de Platón que non imos ver aquí, pero que é o mito dos metais, no que basicamente xa asocia pois eso, os gobernantes aos nenos que de comezo xa se asociaban ao ouro, despois os guardiáns aos nenos que xa nun comezo se asociaban á prata, e os produtores, digamos a eses artesáns e demais, vincúlanse ao bronce. Digamos que son, pois eso, tres metais, o máis valioso é o ouro, despois a prata e despois o bronce, e representan, pois eso, tamén os diferentes tipos de persoa que habería. E pasamos xa, pois, aos textos de Platón, que serían dos textos. Un texto que se atopa na República sería a analogía entre a tripartición da alma e a da cidade, e despois outro texto que sería o mito do carro alado. Pasando ao mito no que se fai esa analogía entre a tripartición da alma e a tripartición da cidade, pois, como explicamos, aquí dando a Platón sinala, pois, como no individuo poderíamos identificar estas tres partes da alma, que a máis elevada sería a racional, a segunda a irascible e a máis inferior sería a apetitiva ou concupiscible, que ten estes dous nomes, e como digamos que estas tres partes da alma se poden vincular a esas tres clases sociais. E como ademais que serían, pois eso, a máis elevada os gobernantes, a segunda os guardiáns e a terceira, pois os artesáns, productores, toda esa parte restante da sociedade, da comunidade. E a cuestión é que neste texto tamén explica Platón a súa concepción de xustiza, que basicamente ten que ver con que cada un faga o mismo. Este é o principio que ten que ver coa división do traballo e con que, pois eso, os que mellor se lle dá unha tarefa deben encargarse dela, non meterse nos asuntos de outros, e ten que ver con a concepción na cal, pois todos por natureza, hai algo que se nos dá mellor, hai algo para o que estamos máis preparados. E por eso toda a explicación de Platón pois ven a explicar como sería isto e como ao final realmente a idea de xustiza tanto no individuo como na cidade pois é basicamente deixar que os gobernantes gobernen, que os guardiáns garden e que os produtores produzan. E no caso do ser humano como individuo pois deixar que sexa a razón a que nos guíe. Sobre todo esa sería a ensinanza fundamental. A continuación pois volvedes a ter
uns elementos de como deberíamos de comentar este texto, sinalando que, pois, como decimos, o tema do texto é esta analoxía entre a tripartición da alma e a tripartición da cidade, e por outro lado tamén poderíamos apuntar cal é a súa concepción da xustiza como armonía e como que cada quen se ocupe do seu. Habría casi dous temas que poderíamos sinalar, e digamos que os dous serían fundamentais, estarían entrelazados. Despois vemos que volvemos a falar da República, que é a obra pertencente ao seu período de madurez, a obra máis importante e demais. Teríamos que afondar, como decimos, nesta analoxía a hora de comentalo e falar pois, de todos estes elementos que comparten as partes do individuo, da alma, con esas diferentes virtudes, con esas diferentes, digamos, clases sociais, que as súas diferentes funcións e cos seus diferentes, digamos, cos seus diferentes valores e demais. Tamén habería que fondar en que na súa concepción da xustiza e en canto a posibilidade de facer comparacións e críticas, pois podemos sinalar que o propio Platón vai a criticar a súa concepción que defendía na súa obra da República acerca de cal é a mellor sociedade nunha obra posterior que é do seu período da vellez que se chama As Leis e na cal se dá de conta de que este modelo político pois non está ben porque non lle dá importancia que lle ten que dar, digamos, á institucionalidade de ter unhas boas leis polas cales se fixe como deben ser elegidos os gobernantes ou canto poden gobernar ou como deben tomar as súas decisións. Digamos que o modelo da República é visto por ele mesmo como demasiado utópico co paso dos anos e ao final tirará por un modelo máis realista, digamos, nesta libre das leis. Tamén, ao mesmo podemos decir que Maquiavelo e os defensores do realismo político pois vanse contrapoñer ca obra de Platón da República, que, digamos, como decimos, é unha forma de utopía, unha forma de crenza nun idealismo político, de como podería funcionar idealmente unha sociedade, pois digamos que hai outros autores que van a criticar isto e defender que a política se debe centrar, digamos, na realidade, con como son os feitos realmente e non en tanto nos modelos utópicos. E por último, Popper e outros pensadores máis actuais van a criticar que o modelo político de Platón é un modelo cunhas clases pois moi rígidas e un modelo pechado, non aberto, no cal non hai posibilidade de cambiar de clase social. Alguén que nace productor realmente pois quedaría sendo productor. E isto pois vese como problemático. A pesar de que en teoría Platón non apele a que un fillo de un produtor vaya a ser productor. Incluso Platón crea todo un modelo polo que a los fillos de todos, digamos que non os educan os seus pais, senón que os educa a institución da República da Politeia. E digamos que un fillo dun artesán pode ser perfectamente un gobernante se, digamos, na súa natureza está iso. Pero aínda así, aínda con todo isto que introduce, pois é visto como un modelo moi rígido, porque unha vez que está fixado algo parece que é inmutable, que un xa non pode cambiar e que non pode avanzar ou cambiar de clase social. A respecto desto, pois tamén tedes, como decimos, como comentalo. Despois temos o texto do mito do carro alado, que digamos aquí é onde Platón explica como eso, como a alma que era inmortal, era pura e demais, pois se veu vinculada ao corpo, como caeu, digamos, e acabou pois con este triste destino. E explícao a través do mito no que fala das diferentes partes da alma representadas por diferentes elementos. O auriga, o que leva, digamos, o carro, representa, digamos, a alma racional, a parte racional da alma. Despois hai dous cabalos, un cabalo branco, un cabalo máis claro, que representa, digamos, a parte irascible da alma, a que se vai asociar ao valor da valentía e demais, como xa víamos, e aos guardiáns dentro do modelo político. E por último temos un cabalo negro, un cabalo oscuro, que é máis bravío e que representa pois esa alma concupiscible, esa alma apetitiva
eses instintos, esa parte, digamos, máis instintiva do home. E a cuestión é que a alma sería, pois, eso, como unha auriga que leva os dous cabalos e digamos que está polo ceo movéndose, pero digamos que se o cabalo branco non axuda ben a auriga e a auriga non sabe levar ben aos cabalos e o cabalo negro tira moito, pois pode facer eso, que acabe caendo o carro, e así acontece, e a alma pois se acaba unindo o corpo no mundo sensible. Isto sería basicamente a parte fundamental deste mito. E a cuestión é que pois teríades unhas actividades para sinalar que é o tema do texto, que representan o auriga, o cabalo branco e o cabalo negro, e explicar tamén o dualismo corpo-alma en relación ao texto, que parte representa máis o puro e que parte representa máis impuro, e a orixe de todos os males e todo isto. E ao respecto desto, pois volvedes a ter unha especie de guía de como deberíades de comentar, sinalando que o tema do mito, o tema e o mito do carro alado e a natureza tripartita da alma, e tamén de como foi caendo a unirse ao corpo, e sinalar pois que pertence á obra Fedro, que é unha obra pertencente ao período de madurez na que expón a natureza pois tripartita da alma, entre outros temas. E habería que falar sobre a antropoloxía humana, sobre esta concepción dualista antropolóxica de Platón, explicar o mito, esas diferentes simbología que vimos, explicar a tripartición da alma, e en relación a ela, pois poderíamos meternos un pouco nas analogías entre a alma e a cidade e todo isto de que xa vimos anteriormente e de como pois se fai toda esta explicación. En canto a isto tamén podemos introducir comparacións. Unha das máis interesantes é a comparación con Nietzsche. Nietzsche vai a criticar moito a Platón, incluso a toda a súa teoría das ideas tamén se podería comparar con Nietzsche en canto a que nega que haxa ese mundo ideal. Pero aparte, Nietzsche vai sinalar que debemos guiarnos basicamente polas nosas paixóns, os nosos instintos, digamos que por ese vitalismo que temos aí, e non por ese ascetismo que parece